Ti eres un defensor a ultranza, todo o mundo sabe, do liberalismo económico. Sí. Bueno, pero, a ver, para a xente que non somos de ciencias, a ver, que é iso do liberalismo económico? Cales son as súas principales características? Entendemos que a mellor forma de organización social da economía é a non interferencia do Estado. Que o Estado non ten capacidade, si ten, pero non ten a información necesaria, nem ten os incentivos necesarios para que os mercados e a asignación de bens, produtos, o compramos todos os días, que menos todo día, funcione correctamente. Claro. Normalmente interfire, ao mellor, con boas ou con malas intencións, interfire nelas e normalmente descoordina os mercados. Básicamente, o liberalismo económico defende que os mercados funcionan mellor solos. O que é o vello de laissez faire, laissez passer, dejar facer. Foi unha resposta que lle deu un fixócrata, un rei. Como farías ti para mellorar o país? Deixar facer. Xente xa se organiza sola. Basicamente, ese é o principio. Hai variantes de liberais máis normales, estas son capitalistas. Todos son da mesma escola, pero basicamente varían no grado de papel que lle deixan o Estado, digamos. Houbera un caso, un exemplo hai uns anos dun Estado que sin goberno estuvo funcionando moito mellor durante anos en Bélxica, non? Non, en Bélxica e en España. En España tamén. España, desde que no interregno que estuvo Pedro Sánchez sin tal, e este tempo que está así que está no goberno, que non hai presupostos, pero non pode facer gran cousa. Entón, claro, os datos non son malos. Pero Bélgica sí, Bélgica estuvo un ano e medio e non só eso, que crecera como nunca. Pero eso me dixo unha vez un empresario, antes tiñamos dúas personas, un empresario de relativo tamaño, tiñamos dúas personas solo para ler o BOE todos os días e intentar adaptar a empresa a todo que as normas que nos miñan de todo tipo de cousas. Ora está o home ocioso, non hai que cambiar nada, facemos e funciona todo ben. Sí, porque os estados está todo o día interferindo. Claro, porque os estados intentan primeiro controlar todo, segundo, normalizar, é dicir, facer normas para casi todo, é o que fan entorpecen, claro, porque normalmente as cousas arreglanse mellor a través de precios, a través de mercados, a través de interacción libre e pacífica das persoas. Esa é a idea que hai, non só dentro dun país, sino entre países tamén. Esa é a maxia do mercado. E ademais, canto máis grande sea o país, máis intervencionismo hai, non? Casi. Tende a velo porque tendes a creer que eres autosuficiente. Claro. Entonces tendes a crear como unha barreira comercial. Pasa en Europea. En Europea ahora, sí, dentro dela hai libertade de comercio, non digo que non. Pero fora dela está suxeta a un montón de trabas, trámites e cosas por estilo que non deixa funcionar. Mira, os acordos do Mercosur, a cantidad de papeles e cosas que hai que facer para excepcións, normas, regulacións, para cualquier acordo deste estilo. Porque se metes nun bloque comercial, entonces hai que protexer dentro e intentas limitar os mercados. Claro. Por certo que, a ver, ti xa publicarase hai algún tempo, fixáralo en galego, e agora reedítase en castelán Fixen algúns cambios, obviamente, porque nun ano actualizaxe, claro. Nun ano algo leí, entonces metinlle algunhas cousas. O título, señores ouvintes, é Lo pequeño es posible. Cómo el tamaño define el futuro de una nación. O sea, ti defende lo pequeniño, que é moito máis controlado e funciona moito mellor. É un debate teórico, obviamente, non? Pero defendo que os estados pequenos xa por forza teñen que abrir o mercado, non lle queda outra. Claro. Non pode dicir, vou a crear el socialismo con características chinas. Arrima o micro. Non hai esa opción. Non? Dicir, un país pequeno, así, tipo Andorra, Luxemburgo, pues mira, non ten nada. Claro. Pero penso en Liechtenstein, non? Liechtenstein, a xente pensa que son bancos. A industria principal de Liechtenstein é industria, además, para médicos. Dicir, industria de alta precisión, sobre todo para dentistas e cosas por el estilo. E ten un par de multinacionais no tema. Obviamente, por 50 ou 60 dentistas que habrá no país, non creo que... Non compensa, non compensa para esa industria. Entón, ten que vender a todo o mundo. Entón, ten que dimensionarse para vender a todo o mundo e abrir todo o mundo. A cambio, compra cousas de todo o mundo, porque non produce de todo. Non ten cacao, non ten azúcar, non ten... Entón, tendrá que comprar de todo o mundo. Non ten roupa, tendrá que comprar de todo o mundo. Eles se especializan nunha cousa e se abren en un país de impostos baixos e de moi libre económicamente e creo que tamén políticamente. Un país enormemente estable. Digo para poner un país pequeno, que hai máis. Algo tamén que é aplicable a Suíza e aos seus cantóns, non? Tamén, que están moi descentralizados e compiten fiscalmente entre sí. Hai algúns que teñen impostos a nivel europeo e outros que son paraísos fiscais. O sea, que o dumping fiscal ali non existe. Sí, pero non teñen problema. E cuidado, non hai país máis unido que ese. Xa. Porque está unido voluntariamente, non está unido porque hai unha lei ou así, sino queren estar xuntos. Creo recordar que foron os únicos os cantóns alemáns que non quixeron unirse ao Reich alemán. Preferían estar cos outros. Claro. Non quixeron meterse naquilo. Pero están cómodos ali, precisamente porque están cómodos. Deixenlles estar, deixenlles tranquilos. Teñen súa autonomía, teñen algunhas cosas a nivel federal, pero teñen súas cosas, gobernan con súas propias normas, entón están felices ali. E non hai gran conflito, ni lingüístico, ni nada. Mira que podía haber un lío se líbase de... Mira, falan cada un e vete. Claro, pero casi todos se les falan todos. Sí, está clarísimo. Pero por que nadie les manda?
Aí está a cuestión. Claro. Podría ser asimilable, Miguel, isto que faz ti do pequeno é posible, a eso que temos hoxe en día aquí, que é os gobernos autonómicos? Sí, eu acho que aquí hai moita gente que os critica. Eu creo que foi un gran logro. Foi un gran logro por moitos, e máis, e mira que a mellor son herexe, que teñen competencia legislativa, que dice que poden facer leis propias, non só que sea unha descentralización administrativa. E isto, isto, primeiro, tende a unir bastante máis, porque ao final ti estás cómodo no teu sitio e non tens ninguna tentación de marchar, pois se máis ou menos faz o que queres, pois non tens tentación de marchar. Estableces unha sana competencia, o que chaman, os americanos chaman laboratorios de democracia. Pois ao mellor o que sei, en Andalucía ensañan unha cousa, ou na Comunidade de Murcia outra, pois se a fan ben, cópiala. Claro. E se a fan mal, xa non a sigues. Así triunfou Europa, con moitos laboratorios, con moitos ensaios, en outros sitios, pois este país está facendo ben, que está facendo? Copiámoslo. Non está facendo mal, borrámoslo, é así de simple. Entón, a pequena escala van creando ese tipo de cousas. Se a veces dice a veces que incrementan o gasto público, eu non estou necesariamente de acordo, porque temos países como Francia, por exemplo, que non ten nada desto, e o gasto público moi superior ao español. Moi superior, certo. Moi superior ao español, porque nada impide que o gasto español, que un ministerio español gastara, e cuidado, entendo con unha eficiencia peor, porque non conoce o terreno. Claro. Claro. Ademais, aquí aconteceu tamén, supoño que por falta de experiencia, porque ao final, para España, isto foi unha especie de proba, a ver como sale, non? Sí. De momento non saleu mal, pero podía haber tido salido de mellor se houberamos feito eso que te decías ti, a ver, que fan aquí e copiémolo, porque aquí ao final o que pasou en moitos terreos foi que cada un intentou reinventar a roda outra vez para buscar a súa propia solución, que non era precisamente eso ao principio, sí, porque hai... Pero cuidado, os sistemas administrativos, por exemplo, son bastante copiados uns dos outros, E se hai os cataláns se meten unha cousa, copian, non? Sí. Eu veo, por exemplo, o imposto de sucesións, moitas comunidades entradas a nosa, non o ten porque en Madrid o quitaron. Claro. Entón, ao final, eso foi como unha bola de neve, e os demais tiveron que invitalo. E cuidado que o imposto de sucesión supuso o difunto Don Manuel, que non era unha cousa así da esquerda, pero claro, al ver que outros sitios funcionaban, que aquilo non recaudaba máis ou menos o mismo, que facía certa prosperidade, que quitalle moitos problemas ás persoas, foi imitado. Cando unha comunidade autónoma baixa os impostos, ao final, claro, obrigas demais a facelo, porque eso é a competencia tibut, que chaman os economistas, non? Que é a competencia de votar cos pés, se unha comunidade autónoma me pon impostos moi altos, poño a empresa ao lado, e iso ao final tamén compite forza, digamos, a que os impostos non se desmanden. Imagino que un Estado central solo non habría escapatoria. Claro. Pondrían impostos todos e ao nivel máis alto, supoño. O que non ten pasado a nós aquí en España comparativamente con Portugal. Aquí en Galicia había empresas que decían, bueno, é máis barato ir para Portugal ou non estar ali. Claro, pero compiten. Claro. E iso competencia non os aeroportos, outro tipo de cousas. Iso non o veo necesariamente mal. Te obriga tamén a estar desperto, a non dormirte, a servir a teus clientes e a atenderlos ben. Porque aí ao lado é moi visible como están facendo. Claro. E aquí nesta radio moitas veces temos falado de aeroportos de Portugal, sí. Pero estamos chamando a atención, oye, que os outros están espabilándonos, non? Tamén toma notas, se non houbera, dormiríamos. É o que hai, que iríamos tirando e non melloraríamos. Este é un dos problemas que ten ahora mesmo Europa, Miguel. Quero decir, que se intenta uniformizar todo cando realmente a riqueza de Europa precisamente é a diversidade. Claro, es que os autores que cito no libro que dicen que o xenio de Europa é non estar unida, nunca estuvo unida na súa historia, ese é o xenio de Europa, isto non é China, cada un ten propósito, e iso foi a raíz do éxito de Europa, que éxito cultural e éxito económico e éxito político incluso, con formas de vida moi vivibles, e se deron aquí porque se deron por este sistema de competencias. Se un rei, un tirano era moi malo, pois se lle escapaba por reino de al lado, entón lle marchaban os mellores sin gran cambio de vida. Xa. Entón, ao final, era moi difícil que hubiera censura, por exemplo, porque tú censurabas, pero en Francia ou en Portugal había os libros e sempre chegaban para aquí. Non é como un estado... Que lle pregunten a Miguel Servet, non? Por exemplo. Que non lle deixaban publicar en donde estaba Calvino, pero él publicaba en Francia. Claro, esta novela del hereje de Miguel Delibes. Sí, claro. O hereje traía os libros de contrabando dos Países Baixos, onde fora. Esa é a cuestión, que esa competencia non... Que pasa? Dicen, no, que está bien que está todo regulado, que todos tengamos a mesma lei. Espera. Sempre cuando a lei sea boa. Claro. Porque se esquecen de eso, ¿no? Todo é a mesma norma para toda Europa. Si a norma é boa, si a norma é mala, é mal para toda Europa. Claro. Antes te facías unha norma. Si era mala,
quedaba no país e non se copiaba. Claro. Se era boa, xa se adoptaba, pero había formas de ensayar leyes e de copialas e de melloralas por estilo. Se eu faço unha lei sola, claro, está supoñendo que está ben feita, pero a mellor non está ben feita. Miguel, como afectaría a ese, digamos, a esos microcosmos que conviven o concepto de globalización? Precisamente son uns sitios moi globalizados. Si que viaxes, vas a calquer país destos, teñen de todos. Eu estuve en Andorra fai pouco, que me invitaron. Ali hai todo, había cerveza nos bares, había, non sei, había azúcar nas tendas, que non me faltei de nada, había wifi, había de todo, un pan con samón destos moi ricos. Non é unha cosa, o sea, non vin que faltara nada que non tuvera aquí, e os que queren ver unha obra de teatro, collen o coche, van a Barcelona, ou van a onde haya, non está problema. A menos circulación de personas, onde está o problema para todo eso? Só que políticamente teñen súas normas, teñen impuestos relativamente máis baixos, e que teñen unhas formas de convivencia moi distintas que voto de menos. Quer dicir, estaba pola rúa e me dixeron, por aí pasa o cónsul é o primeiro ministro. O cónsul andaba un señor que andaba pola calle, que non se notaba, además que traballaba só polas tardes, porque por a mañá tiña o seu oficio. Claro. Non? En cambio, o presidente do goberno español, eu nunca o vin de cerca, quero dicir. Nunca o vin. Está sempre rodeado de, ao mellor, un meeting, pero sempre rodeado de... Pero nunca estuve cerca del... Supoño que non se me permitiría nin acercarme, non? Probablemente. Só que fora invitado así. Entón, nunca o vin, sempre vai rodeado de tal, e supoño que esa persona pues, non ten a mesma conciencia do país que pode ter ese cónsul que andaba por ali. Que a xente lle reñía por a rúa. Lle reñía. Así que... Esa cosa non a ten un presidente distinto. E el mesmo tamén se dá conta. Como os nosos alcaldes daqui, que vas por a rúa e chamanche de todo, unha vez ben e outra vez mal. E outra vez mal, claro, esa proximidade que ten... Pero aquilo, repito, se dixera, no, aquilo é o caos, aquilo non é... Eu veo que ali había de todo. A xente moi segura, a cidade, polo menos non me problema ningún, nin medo, ningún sitio, todo ben, o sea, un sitio bastante decente. Miguel, e históricamente, que exemplos podemos usar para tratar de apoiar a tesis túas de que ser pequeniño ten moitas ventaxas? Mira, temos así históricamente dous, as polis gregas e as cidades-estado do Renacimiento. E se queres o exemplo da Alemania de Goethe, da Alemania da antes da unificación. Cuidado, que eran alemáns. Porque eu sempre dicen que un Estado ten que ter unha nación. Unha nación pode ter varios Estados perfectamente. E Alemania eran Alemanias, pero tiñan moitos principados e cada un andaba a súa vida, uns tiñan unha religión, outros outra, uns tiñan unhas costumbres, outros, pero todos eran alemáns, comían as mesmas salchichas, comían todo o mismo, toda a mesma forma de vida. E falaban o mismo. E iso xenerou unha cultura enorme. Claro. Unha cultura terrible, porque a haber moitas cortes, había como moita competencia, tamén moitos poetas, todas estas óperas, estas músicas, porque o arzobispo de Troquia era unha ópera, se creaba moito dinamismo cultural, e eran países pacíficos. Goethe, cando estaba en Weimar, tiña 100 soldados. Vale, para manter o país chegaba allí de sobra. Pero que daño podían facer 100 soldados? O problema cando se uniron mandaron 3 ou 4 millóns de homens en armas. Claro. Eso é o problema. Claro, que a escala tamén influye en esas cosas. Eso non quer dizer que os países pequenos non teñan guerra, ni que sea utopía, non é utopía. Sempre hai algún tolo que monta un lío. Pero o daño que pode causar é moito máis limitado que se esa tolería cae en manos dun sitio moi grande. O sea que podes, digamos, previr e controlar o malo e podes expandir o bo. Sí, porque se copia, claro. Imita. O capitalismo naceu así. O capitalismo se instaurou só uns territorios concretos. Cuidado. O premio Nobel deste ano, Joel Mokyr, un deles, dixo que precisamente foi por eso, porque non había ningún emperador ou rei que pudera afogalo desde o inicio, porque en China, cando Zheng He fixo unha expedición no século XV, unha especie de Colón chino, que mandou os barcos e explorou África, trouxe xirafas, trouxe cousas, e viaxou así polo... O emperador non lle gustou, dixo que isto vai modernizar moito o país, isto pode... Tamén Xapón fixo algo semellante, que isto me vai a traer problemas. Proibiu totalmente o comercio exterior. E proibiu por 300 anos. E estancou China. Pero podía facelo. Claro. Colón, un tal rei preguntou, outro rei preguntou, o rei de Castilla, a reina de Castilla, dixo, sí, vai para diante, pero preguntou, vale, xuben un solo o afogado. E o capitalismo o mismo. O capitalismo nace nunhas comarcas concretas, vale. Pero nace porque non podían afogar. Claro. Pero unha vez que triunfou, os demais tuveron que copiarlo, porque senón se quedaban atrás. Naceu unhas comarcas de Inglaterra, en Flandes, en as zonas de Francia, pero claro, ou non haber nadie que pudera aplastalo desde o inicio, aquilo pudo salir para diante, porque aquilo se viu que era unha cosa productiva, que funcionaba, que a xente medraba, e os demais países ou adoptas ou te quedas atrás.
Así adoptou tamén países como España e outros países despois, non? Por certo que determinadas ideoloxías o que tratan é de non de acabar co capitalismo, senón de controlalo desde o punto de vista do goberno. Claro, non, porque non poden renunciar a él, porque a día de hoxe incluso trae tantas rentas que si non quedarían como están os pobres. Claro. Os estados ricos son ricos porque teñen unha base fiscal moi rica. Claro. Os países máis ricos, o sea, Suiza, ao final, ten impostos baixos, pero ten un estado moi rico. Moi rico. Ten un montón de fondos para gastar un montón de cosas, porque a súa base fiscal é tan grande que o 40 ou 30% de moito é máis que o 50 ou 60% de nada. Claro. Sí. Entonces, ese tipo de competencia leva a estas cousas. Eu acordo máis anos que viví unha experiencia precisamente con Suiza, que os suizos, que son moi listos para isto, son moi competitivos, fixeron unha oferta en toda Europa a grandes multinacionales do sector tecnolóxico máis adiantado, e ofrecíanlle, se poñía a fábrica alrededor de Lausanne, poñía a fábrica ali, dabanche o terreo gratis, financiábanche a construcción da propia fábrica. Despois, de todo o que produciras, solamente pagabas o IVA do que venderas en Suiza. Se falas dunha multinacional que en Suiza vendería o 1%, o 99%, exento do IVA por 20 anos. E o IVA son moitos cartillos de Dios. E automáticamente Suiza convertiuse na sede das multinacionales máis importantes do sector tecnolóxico médico de todo o mundo competitivo con Estados Unidos. Sí. Es que a xente pensa que os Suiza son solo bancos. Suiza, esta industria médica, industria de precisión, como non existe. Totalmente. Claro. E ademais... Porque ademais son dos bancos. Pero como se os bancos foran, vaya un banco a Burundi, que tengan... Para que vayan os capitais a ti, ten que ser bo banqueiro tamén. Non vale que teñas un banco, ten que ser bo banqueiro e saber facer funcionar aquilo. E iso non sale en calquer sitio. Ten que ter unha cultura bancaria, unha cultura moi sofisticada para que te vayan os cartos ali. Ou é por poñer impuestos baixos que te van ali. Se non, a moitos países non estarían cheos de bancos e non están. Miguel, o que estás defendendo ti no teu libro é que Galicia somos pequeniños, pero temos un montón de oportunidades. Como todas. Polo feito de selo. E a autonomía vive de perlas. Eso é certo. Ti miras os datos de crecimiento, de como era Galicia. Sí. Bueno, non fai tanto tempo e a día de hora a nivel español mellorou moitísimo. Moitísimo. De pasar de ser a segunda pola cola, me parece que era, ou está en unha comunidade intermedia. Estamos como Cantabria un pouco máis que Asturias, quen iba a decir, ou como Castela. Precisamente porque deixan gobernar, claro. Tens máis gobernantes máis ou menos sensatos, deixenche facer, e aquilo é máis que podía prosperar, se nos deixaran. Se nos deixaran, ou tamén fixéramos nós. Pois ya ven ustedes, señores oyentes, lo pequeño es posible, como el tamaño define el futuro de una nación. Esta é a penúltima, porque se estará metindo noutra, obra literaria do profesor Miguel Anxo Bastos, a quen eu lle agradezo que nos acompañe, e recoméndolle moi vivamente que o lean, porque van a aprender moitas cousas e van a entender moito do que pasa neste mundo que moitas veces non nos enteramos. Miguel Anxo, noraboa, é unha parte moi grande. Moitas gracias por vir. Hasta loguiño.